Como ben nos presentaron, somos 3 pesos, non fai falta explicar por qué, 3 pesos. Esperemos valer algo máis que os pesos, agora xa de pesos xa non se pode falar moito, pero bueno. Estábamos traballando antes deste confinamento no noso próximo traballo, non pudo ser, sigue no forno, esperemos que aí para setembro podamos ofrecervolos a todos, e entón, como novo non o podemos ofrecer, seguimos co traballo que tiñamos de antes, seguimos agora con Malpica. Hey.